O seu labor a prol da inclusión das persoas fai a rede de museos da provincia merecedora do Premio ANADE de Integración Social 2017. A receptividade, a sensibilidade, o cariño que recibiron cantos proxectos presentamos no é do persoal e particular da nosa fundación, do traballo que facemos, pois bueno, non encontramos nada máis que brazos abertos, empatía. A Deputación é a única institución de España que traballa co método da sociomuseoloxía, polo que xa recibiu outros 5 recoñecementos. Un modelo de xestión pioneiro que busca converter ao museo nun elemento de dinamización e cohesión social. Unha institución que este en constante interacción non só cos seus visitantes, senón tamén con todos os actores da sociedade. A institución provincial recibirá o galardón canda outro premiado sempre disposto a colaborar, o actor Pepe Villuela. Será durante a gala que a Fundación ANADE celebrará o sábado 16 de decembro. Parabéns sobre todo a ANADE por todo o traballo que aínda con moito esforzo e con moi poucos recursos tamén nos enseña as administracións que con un pouquiño, pouquiño a pouco se fan muchísimas historias e historias tan importantes como é a plena inclusión. A 8ª edición dos Premios ANADE terán como escenario o Salón Rexio do Círculo das Artes. Ten tamén unha finalidade de recaudación de fondos e que hai unhas invitación a disposición de cantos queiran recibilas, tanto a través dos membros da Fundación ANADE, que eu represento, como no Círculo das Artes. Unha cea solidaria na que a diversión está asegurada. Nela, ademais de actuar o grupo de teatro Pincha Carneiro, haberá regalos e sorpresas para os asistentes.